Ben, recta final da gala, tranquilos. Polo menos a miña última intervención. E nesta, desde logo, quería centrarme máis na actualidade, nun asunto que... Dar a miña opinión sobre este asunto, que é sobre lo de Cataluña, que está a cosa moi mal. Eu xa sei que hai grupos de Facebook que din, mira, como me hables de Cataluña, te saco el vídeo de mi boda. Oíste? Que a mí me parece unha... Esperar que va a venir las Navidades, ya veréis. Bueno, no, é unha visión un pouco, bueno, a visión do humorista é sempre superficial, non? Pero fai uns meses, en xuño, tocou ir a actuar a Barcelona. Teño ido moitas veces, pero nesta ocasión era algo un pouco especial. Era unha cousa benéfica, non lo piden mogollón de veces, non sempre podemos, pero era un luns, así que puiden ir. Para ir na Rioxa, collín viño, seguín, e cheguei a Barcelona un luns pola mañán no meu coche e decidín ir probar sonido. Teatro Victoria, no Paralel, o teatro máis grande de Barcelona, 1500 localidades, como o Mar de Vigo, pero máis ancho, non? E eu cheguei ali e preguntei, e dixen, e vendrá gente? E me dixeron, non, está todo vendido. Que es gratis? Me dixeron, non, a 20 euros. E dije, por mí? E me dixo, hombre, por ti tamén, pero viene Serrat. Dice, igual influye, claro, ¿no? Y el tricicle también están. Dice, bueno, el tricicle tamén teñen público, non? Buenafuente e Berto tamén vienen, Manel Fuentes, Carlos Latre e tú. E eu dixen, eu que hostia pinto aí? Non, porque, sabes, igual como nas series americanas poñen un negro un pouco para disimular. Cataláns que son así, traen un gallego, para que quede tamén un poquito exótico esto. Dicen, bueno, pues venga, voy allá. ¿Cuánto tiempo tengo? Me dijeron 10 minutos, me llegan. Dije, a la piel, a estos a la piel. Luego van de creciditos, ¿no sabes? Me acordé de cuando viniera el Barça a jugar a Vigo, carajo, que había un tipo que pasaba Iniesta y le decía, ¡enfermo! ¡Vete a la playa! A Iniesta, joder, qué mal haría Iniesta, coño. ¿No? Pasaba Messi, bueno, era la época en que Messi vomitaba, ¿no? Y le decía, ¡enano, hormonado! E cantaballe, Messi, enano, tu hijo es de Cristiano. Messi, enano, tu hijo es de Cristiano y media grada. El hijo de Messi habla portugués. ¿Sabes? Que a mí me parece unha injusticia absoluta. Joder, o fillo de Messi é feo como o pai, entende? O grande, o pequeno non o conoce. Bueno, con Piqué se cebaba, pero claro, Piqué tamén vai piando por elas, entende? Pasaba Piqué, e que pensaredes que lle dicía aquel tipo a Piqué, que como sabedes está con Shakira, que lle leva 10 anos a Piqué. No, o tipo decíalle, Piqué, folla viejas! Por Shakira, Quen lle dera morta de 3 días, a medio balaídos, Un pouco de limón, e pásana pola Pedra, que é un barrio que hai en Vigo, non? Eu dixen, eu voulle entrar duro. Así que entrei no escenario, calculei que de 1.500 persoas, 1.496 non se verían quen son, pero 4 galegos había de haber. E non teño nada máis entrar, porque o aplauso foi normal, non tan caluroso como o vuestro al principio, pero foi correcto, non? Pero sentín 4 alá arriba que fixeron, ei! Dixen eu, os nosos. E saludeinos, ei! E estivemos un rato, ei! Os cataláns dixeron, debe ser unha cosa dellos. Tribal. E máis ou menos, non? E entre eles, ben, dije, bueno, buenas noches, vengo de Galicia, aunque non me lo notéis, pero vengo de allí. E vos tengo que decir unha cosa que a lo mejor non vos va a gustar, pero vos la tengo que decir. E unha vez que xa captei a atención, espeteillo. Díxenlle, oístis, los gallegos vamos a llegar a la independencia antes que vosotros. No. Cuidado. Eles o primeiro rían tamén, Logo, cando lle razonei xa... Cando lle dixen, a ver, nosotros porque non queremos que non andamos con esas tonterías. Pero si nos diera la gana, nosotros tenemos quien pague la independencia, Tenemos a Amancio Ortega, Perdón, vosotros no. Vosotros tenéis a Jordi Puyol, pero nosotros tenemos a Amancio, joder. Es cuestión de convencerlo. Tengo el cálculo hecho, presidente, esto va para usted, que me tiene mano para esto. Es cuestión de convencerlo. La deuda que tenemos contraída los gallegos y los de las gallegas somos aforradoriños. Son uns 20.000 millóns de euros.
Amancio ten 70.000 de... ¡Sóbrelle, joder! Amancio, día que se levante e diga, a ver, que se debe ir. Lo paga todo, joder, y aún le sobra el dinero, hostia, ¿entiendes? A ver, yo propongo dos ideas, plan A y plan B. El plan A es que lo llame Galloso en directo. 9:30 de la noche, gente bailando. ¡Buenas noches! Luareiros e luareiras. Temos a Don Amancio outro lado do fío telefónico. Que, Don Amancio? Non haberá 20.000 millóns para salvar a sanidade, Don Amancio. Con 1.000 millóns máis compramos o norte de Portugal, Don Amancio. Con 500 máis recuperamos o Bierzo. E se di que sí? Se di que no, o non está ese día, o lo que fue... O plan B, aí sí que é importante a súa presencia, don Alberto, porque, a ver, que é o que lle gusta a Amancio Ortega, aparte de traballar? Que é o que máis lle gusta? Os edificios céntricos, joder. Tenos en todos os sitios, carallo. Tenos en Hong Kong, tenos en Londres, ten en Nova York. Nós temos aí a Cidade da Cultura, que é céntrica de carallo. Colocamos ya, en serio, acceso para o aeroporto. Pero colocamos ya por 20.000 millóns e zafamos, Cuidado que non é broma, A máis ten 4 edificios, un pa Bershka, outro pa Stradivarius, outro para Zara e outro para Zara Home, que é esa tenda na que entras a comprar unha gravata para teu pai e sales con edredón, non? Non perdamos o tempo, ten 81 tacos, E a filla non ven polo mesmo rejo. Eu deixo aí, É unha idea que eu lanzo e si cola. Acabamos coa dicotomía Galicia-Galiza. Galifara, hostia. Que máis nos dá? O que paja manda. Total, de Zara xa imos vestidos, non? Como os coreanos, joder. Xa levamos o uniforme do réximen, carallo. Bailamos muiñeiras con Celebration, que máis nos dá? 25 de xullo San Amancio, a tomar polo saco. E acabouse. Eu deixo aí. Igual despois hai que poñer unha valla en Zamora, que van querer vir, Xa veremos se queremos nós a cabalo ave, Igual non nos interesa, entendes? Aí os cataláns xa non rían tanto, ves? Pero eu espeteillo aí e deixo por si alguén ten a posibilidade de chamalo, non? En fin, gracias pola vosa detención. Gracias a ser. Un placer. Ata sempre.